Os xacementos mineiros de orixe romana que salpican o concello de Ribas de Sil están unidos pola chamada Ruta do Ouro, que percorre as antigas explotacións auríferas. O itinerario comeza na parroquia de Peites. Na aldea, sita na Serra das Cabanas, atópanse dúas das minas que teñen a súa orixe entre os séculos I e II despois de Cristo. As oliveiras que vemos polo camiño son outro dos legados de Roma visible na Ribeira Sacra. Unha sinal indícanos onde se localiza, na parte baixa da aldea, unha das minas, a do Boutallón. Nas inmediacións houbo outras que a maleza cubre hoxe en día. Mostras evidentes do pasado mineiro da zona son estes cúmulos de pedras que a veciñanza denomina muradellas. Na zona alta da aldea acédese a Cova dos Mouros, nome polo que se coñece unha mina de dúas galerías. Na cavidade da meirande brota un manancial que en tempos abastecía a traída de auga ás casas. En Peites consérvanse exemplos de arquitectura popular como a Casa do Rego, vivenda construída coa técnica tradicional de palla barro. Para continuar a Ruta do Ouro, deixamos Peites para coller a estrada que nos levará a Figueiredo, onde houbo outras minas de orixe romana. Seguindo o camiño, encontramos novos cúmulos de pedra que volven a deixar patente a existencia de antigas explotacións auríferas que se estendían pola ladeira ata as proximidades da Estrada Nacional 120. A poucos quilómetros de Figueiredo é case obrigado facer unha parada nas aldeas de Piñeira de Arriba e Piñeira de Abaixo para visitar a capela de Santa Bárbara do século XVII e a igrexa de San Cristovo, dúas mostras do patrimonio arquitectónico relixioso de Ribas de Sil.